Moi boas noites, señoras e señores. Benvidos a este tempo de tertulia que temos os xoves aquí en Telelugo. Tempo de primavera, témola aí, e entonces temos que tamén sentir ledicia, porque o tempo tamén imprime, eso é algo que necesarios pasamos desa etapa de grises, de toda a gama de grises, bueno, pois o tempo ben máis lucido. Miren, estamos a vivir seguramente un momento moi interesante. O vindeiro sábado é o Día do Libro. Onte mesmo presentáronnos os lueses o que será, para moitos, o novo Gran Teatro. Aquel vello Gran Teatro daquela rúa que agora se chama tal, pois pasa a outro lugar. No Viño, do Trinque, de aquí a nada estrenarémolo. En 3 semanas máis ou menos, o Día das Letras Galegas, con protagonismo para ese poeta douteiro de rei como é Manuel María. Celébranse estes días tamén, estás a celebrar estes días, até mañán mesmo, venres, o curso da primavera na USC, con homenaxe a Cilistro, a Celestino Fernández de la Vega. En fin, se cadra poderíamos pasar a hora inteira deste tempo sinalando actos culturais pola provincia diante. Imos a falar de cultura no día de hoxe. E para iso mesmo convidamos as persoas que lles vou a presentar a continuación. En primeiro lugar, José Luis Díaz, é promotor cultural. A Semana de Música do Corpus, a Semana do Festival de Jazz, a Sociedade Filarmónica Lucense, xunto con outros compañeros, evidentemente, teñen responsable. E responsable é José Luis Díaz, xunto con outras moitas cosas. Boa noite, José Luis, que tal? Benvido. Boas noites, Paco. Moitas gracias. Está Tania Lombao, unha rapaza nova, unha xornalista da cadena SER en Lugo, profesora tamén asociada na Universidade de Santiago, no campus de Lugo, de difusión cultural, no grao de Ciencias da Cultura. Boa noite, Tania. Moi boa noite. Benvida tamén. A miña beira está Santiago Jaureguizar. Santiago Jaureguizar, escritor, xornalista de El Progreso e coordinador do suplemento cultural Táboa Redonda. Santiago, benvido, boa noite. Hola, boa noite. O primeiro de todo, permíteme felicitarte porque acabo de ter a nova de que acabas de recibir un novo premio. Sí. Digo novo, cal premio é desta volta? O premio Xosé Aurelio Carracedo, que é un premio de periodismo que se entrega en Ourense. A verdade é que sentímonos tamén orgullosos o poder compartir contigo nesta mesma xornada que che deron ese premio, pois noraboa, de verdade. Moitas gracias. Imos aló. Xa fixen referencia ao novo auditorio, eu chameille o Gran Teatro. Que reflexión facedes, que agardades de cara á súa programación, e mesmo se queredes o nome que debe levar? É dicir, vamos a falar un pouquiño dese novo auditorio. Quen quere comezar? José Luis, pareceche? Bueno, vamos a ver. Hai expectativas, evidentemente, fai moito tempo de que o auditorio cambie un pouco, troque a actividade cultural ao mellor en Lugo, non? Isto creo que é solamente un primeiro paso. O auditorio acaba de entregar, digamos, o Concello, pero, bueno, quizás ainda tarde un tempo en entrar en funcionamento, non? As estimacións que oigo por aí, o escoito, bueno, dá a entender que posiblemente máis dun ano ou dous, non o sei, non? Porque hai exemplos como o que pasou en Ferrol, en que despois de acabado o auditorio, pois estuvo 3 ou 4 anos parado, non? Mais alá desto, que, bueno, sobre isto non podemos tampouco ter moita intervención fora do que son as institucións que poden manexar esos orzamentos, vexo unha oportunidade no novo auditorio, non só, como ve moita xente, de un novo espacio, non? Sino que eu penso que debe ser unha entidade propia que impulse moito movimento cultural e moita actividade en Lugo, non? Sempre cando ese auditorio teña unha personalidade propia como institución, como lanzamento cultural de ideas, de propostas, de novas situacións, non? Se consideramos só como, veixo a veces, incluso en alguna tertulia, un mero contenedor no que se vai utilizar por parte de compañías de teatro ou compañías de ópera, que por outra parte son inexistentes, ainda que se fala delas, para facer cousas que veñan de fora, que nos fagan a programación un pouco así a salto de mata, un día temos ópera, o día seguinte temos que non a vamos ter así tan facilmente, outro día obra de teatro comercial, logo penso que é un erro non aproveitar o arranque deste auditorio, cando seña que se produzca, para facer unha programación propia, unha programación
evidentemente, terá que depender do Concello principalmente, inda que se dé cabida tamén a asociacións culturais, a promotores posiblemente tamén particulares. Pero creo que moi importante e sustancial que se lance unha programación propia que cautive os lucenses, que os leve hasta ali, que os faga enamorarse un pouco da situación. Partícipes tamén, efectivamente. Mas no exemplo que os outros auditorios que sí funcionan en Galicia, hai nos que non funcionan, os que sí funcionan teñen unha entidade propia, falo de Santiago, falo da Coruña, por exemplo. Moi ben. Imos dar unha primeira ronda, logo, se queredes, afondamos un poquinho. Tania, cal é a túa perspectiva? A primeira expectativa será que o equipen, non? Investíronse 20 millóns de euros, pero foi nas infraestructuras, ao fin e ao cabo, de momento non serve, non? Aínda faltaría, como se sinala, 1 ano, 2 anos, quen sabe ben canto, para que se poida poñer en marcha. Eu estou de acordo con que ten que, ou debe ter entidade propia, que debe buscar unha programación propia e de calidade. De nada nos serviría ter un auditorio desa calidade no que a infraestructura se refire se o único que imos facer é trasladar o que hai no Gustavo Freire aí. Non? De que nos sirve eso? De absolutamente nada. Para iso xa tiñamos o Gustavo Freire. Non? Ao mellor sería interesante, dentro desas novas programacións e dentro desas novas perspectivas, buscar incluso colaboracións cos outros auditorios, grandes auditorios ou grandes teatros, como ti dis, de Galicia, e incluso crear algunhas programacións conxuntas importantes que necesitan dun financiamento moi relevante, que ao mellor o Concello de Lugo por si solo non podería asumir, ou o da Coruña, unirse, non? Xa que contarán con infraestructuras semellantes, pois loitar por conseguir programacións de alto nivel compartidas, non? E incluso programacións que servan para varios auditorios. Santiago Jaureguizar. Bueno, eu son menos esperanzado que José Luis e que Tania. Concordo con eles en que o auditorio necesita unha programación estable. É algo que tiñamos aqueles anos de rosas e de viño que pasamos, cando todo o mundo construía moito e gañaba moitísimo diñeiro. Tivemos unha programación máis ou menos estable, cousa que non volveu a acontecer. Agora temos unha programación que se move un pouco polas datas do calendario, non? Pois chega a Navidad, unha programación, Semana Santa, o verán, é dicir, temos o Corpus, temos esta gran parte, gracias a José Luis, temos o Corpus, temos o Festival de Jazz, temos as Letras Galegas, temos a Feria do Libro, casi nos movemos, é dicir, non hai algo que naza de seu, simplemente vamos cumprindo o calendario. Eu, co auditorio, xa lle ves un programa fundamental, que é como imos manter eso, digo manter porque tamén pago aquí impostos, dicir, o Concello como pensa manter eso. Despois apuntaba a Tania algo que me parece moi interesante, que non podemos convertir o auditorio nun traslado de unha programación dun sitio a outro. Creo que en Lugo temos unha programación, unha programación cultural que basicamente é local, salvo o que señalei antes. Entonces temo que o auditorio se convirta nun espazo para que os pais que temos, eu teño unha filla que fai teatro, entonces me vai parecer maravilloso que a miña filla este nun escenario inmenso e estupendo, pero eso non ten ningún valor para a cidade, ten valor para min. O que temo é que vai acontecer eso, decir, que imos enchelo, tendo en conta que temos o 1000, que aínda non sabemos que uso lle temos que dar, leva anos dándoselle, meténdoselle cousas para que vaya tirando, pero non hai unha visión global do que debe ser o 1000. Eu xa de feito non entendo o concepto do 1000, sendo unha cidade co todo o que temos aí debaixo da cidade de Roma, témoslo aquí mesmo, para que facemos un museo virtual? Bueno, ben, non vou seguir. Temos o auditorio, temos o 1000, temos o Cárcere Vello tamén agora. Eu non lle vexo isto ningún futuro, vamos. Vamos ver, eu non quero, evidentemente, levarlles a contraria as respostas que nos deron os nosos convidados. De calquera xeito, quero poner en riba da mesa, a propósito do auditorio, tampouco creo que sea o monopolio de todo o programa, ni moito menos, pero, pregunto vos, dades por feito de que vai ser unha institución, neste caso o Concello de Lugo, quen dirixa eso, porque podería ser o momento, e é unha pregunta, insisto, en que pensar nun patroado, en pensar nunha dirección allea a política pura e dura. Cavilades que ao mellor o Concello cavila neso?
A ver, adiante, adiante. Non sei se cabila ou non, como falaba antes, os auditorios que sí funcionan en Galicia funcionan desa maneira, non? O sea, o de Santiago leva un consorcio, o de A Coruña leva tamén un consorcio. Que pasa? Evidentemente, logo alguén ten que ter un pouco a cabeza desta situación. O da Coruña claramente depende do Concello, o de Santiago claramente depende da Xunta, non? Falaba antes Santiago de que en algún momento hubiera unha programación estable, non recordo cando foi iso. Quizás foi noutro momento que eu non estaba en Lugo, ou ti non estabas en Lugo, pero non recordo esa programación estable. Onte o presidente da Xunta falaba de que o auditorio viña a cubrir un agravio comparativo con Lugo, non? O auditorio non vai a cubrir nin sequera o 5% do agravio. O sea, o agravio é moito maior co do auditorio. O agravio tamén é o de 20 anos de programación que non se fixo en Lugo por parte da Xunta. O sea, a inversión da Xunta a nivel programación en Lugo, se non tende a cero, pouco lle falta, non? E nos últimos anos agravouse máis todavía. Claro, dependemos durante moitos anos, esa programación que ti falas estable, mellor, pois incluía a programación das caixas, que tamén olvidaron a Lugo. O sea, a programación de Caixa Galicia, o que invirtiu en Coruña e logo en rebote, evidentemente, en Vigo, pois, para nada chegou nunca nin as migaxas desa programación aquí a Lugo, non? Entón, sí, pode ser importante a creación dun consorcio que un pouco leve a programación deste auditorio. O que pasa que, bueno, vai ser que ter o Concello que toma a decisión, porque ninguna outra institución vai facer cargo. Sin dúbida, sin dúbida. Tania, algún matiz? Sí, estou de acordo, sería o óptimo seguramente, ademais porque hai eses exemplos de outros auditorios que sí que funcionan cunha programación estable, de calidade, é un bon exemplo a seguir. En todo caso, debería ser un consorcio moi profesionalizado e coas cousas moi claras conforme ao que se quere facer con el, non? Que é o que se quere sacar dese auditorio, que é o que se quere dar aos lucenses e a partir de aí buscar a programación. De nada serve crear un consorcio doutros que coñecemos, doutras entidades formados por políticos que nese momento están no candeleiro, pero que en realidade non están especializados ou que en realidade non teñen absolutamente ningunha idea de cales poden ser os contidos. Iso, na miña opinión, sería contraproducente, non? Santiago. Eu estou de acordo que decían, o consorcio tamén me parece ben, hai pouco tivemos o consorte cantando aquí aí no auditorio, por certo. Sí, claro. Estaba pensando neles, porque é un pouco eso, non? Un pouco que se xunta unha cantante de mocedades con señores que non sabemos quen son, e o consorcio igual pode ser tamén eso, pero bueno. Ben, eu creo que temos un problema de base en Galicia. O problema de base en Galicia é que a Consellería de Cultura tuvo unha reducción drástica de presuposto, e además de eso, gran parte dese presuposto está concentrado no Monte Gallás, na Cidade de Cultura. Por qué? Porque se fixo un desmán ali e hai que intentar justificarlo de algún xeito. E creo que o que está acontecendo coa Cidade de Cultura é o que vai pasar tamén aquí, non? Que vai haber que meter cousas máis que nada para justificar que temos eso aí, e que gastamos 20 millóns de euros aí. Pero o problema, estou de acordo con José, perdón un segundo, déjame acabar. Estou con José Luis que a programación da Xunta de Galicia aquí casi inexistente. Podemos pensar xa, acabo, nos circuitos de teatro, por exemplo, que aquí casi é inexistente. Menos a Semana de Teatro Clásico e o resto, as iniciativas de música, por exemplo, pues, aquí hai quen sabe de que estou falando, é dicir, son iniciativas privadas que logo, pues, se lles axuda ou se apoia, pero non nacen do sector público. Non, só que sempre tendo a falar de música porque, ao fin e ao cabo, é un pouco do que trato todo o ano, non? A palabra que utilizamos é auditorio, non? Entón, eu sempre penso primeiro en programación musical, ainda que logo poda ter cabida teatro, non sei, habría que ver como están as estruturas, outras situacións. Entón, a programación musical desos auditorios de Santiago ou de Coruña están basadas fundamentalmente, ao acabarse os cartos de hai moitos anos, na Orquestra Sinfónica de Galicia e na Real Filarmonía. É relativamente sinxelo contar que a Real Filarmonía e que a Sinfónica de Galicia para programar en Lugo, por exemplo. Pola miña propia experiencia, estarían perfectamente abertos a formar parte desta programación mellor do auditorio. E como isto, outras moitas cousas, non? É cuestión de ter ideas, de buscar solucións, non esperar que non lo programen
compañías privadas ou a Salto de Mata, oye, que mañá ven aquí a... non sei, calquera outro espectáculo. Posiblemente ao longo desta charla o tema do consorcio, o tema de xuntar esforzos alleos, ao mellor, ás propias institucións, volva a salir ao longo do programa. Teño unha batería inmensa de preguntas, a min gustaríame, se non facelas todas, porque, claro, tampouco se pode pedir unha brevedade exacta nas respostas, non? A veces requiren os matices naturales e lóxicos. Que, por certo, e ora vai un pouco a esa parte máis filosófica, eu quero lembrar que cando se pronuncia a palabra cultura, este programa imos dedicar a cultura. Mesmo parece, dá alo menos esa impresión, que de principio un rexeitamento por parte dun sector social como se eso da cultura fose solo algo para moi poucos. Cavilades, pensades que iso é así ou non? Tania, sí. Sí, eu creo que se percibe eso por parte da cidadanía, seguramente, pero eso promóveno ou proxectano os políticos, seguramente. En todo caso, a cultura é solamente para uns poucos? Pois ao mellor sí. Refírome ao caso de Lugo. Non estou dicindo que a cultura teña que ser para uns poucos, estou dicindo que o é, porque se nos pasamos por Lugo, por todos os actos culturais, cantas persoas atoparemos das case 100.000 que viven na cidade? Ao final, case sempre son as mesmas, as que aparecen neses actos, nesas presentacións de libros, ou se a alguén lle gusta a música, pois nos concertos. Digo eu, eso vese na programación cultural. Nós vemos cando facemos as axendas culturais para informar delas que todos os actos culturais que hai na cidade coinciden, non todos, estou xeralizando, pero prácticamente todos, os xoves e os venres. E os luns, e os martes, e os mércores, e os xoves todos ás 8 da tarde. Pero nunha cidade que hai tan pouca cultura, enténdanme, tan pouco acto cultural, de verdade hai que poñelos todos o mesmo día, á mesma hora. Non se poden distribuir ao longo da semana para que a xente poida probar que é aquilo que lle gusta, aquilo que non lle gusta, e incluso conseguir que se fagan asiduos a algo. Non, a min pareceme que se o xoves ás 8 da tarde coincide un concerto na Casa do Saber, como ven sendo habitual na programación Lubicán, por exemplo, e a presentación dun libro nunha librería ou nunha galería, máis a inauguración dunha exposición, que estamos facendo? Por que facemos que coincida todo? Isto tamén se debe seguramente á falta de comunicación, a que non hai ninguén que trate de coordinar isto, de facilitar que haxa uns horarios ou que haxa unha coordinación para non pisarse os uns aos outros. Non, creo que é totalmente contraproducente para a expansión cultural. Chamativo ese detalle. O que pasa é que non é tan así. Quero dicir, por exemplo, sei por fai tempo, tanto Carmen Xove como, por exemplo, Paloma, foi nos últimos anos, si está facendo bastante labor nese aspecto de intentar coordinar. O que pasa é que os días de semana son os que son. E máis, por exemplo, a Casa do Saber está programando habitualmente os martes tamén, e a veces os luns. Cal é tamén o problema que a veces nos axuda a coordinar? Os espacios culturais que utilizamos son os mesmos. Círculo das Artes, Casa do Saber, entón non é tan fácil coincidir. Os que non intentan coordinar habitualmente son as programacións un pouco políticas. Claro. É dicir, estou a Filarmónica, o Festival de Jazz, a Casa do Saber, o Valle Inclán, estamos constantemente pasando datas, eu teño isto, teño aquele outro, pódelo cambiar. Claro, nós temos un pouco esa flexibilidade. Hai outros organismos que, bueno, van un pouco por libre ou van un pouco o que van, non? A pregunta, o que falabas inicialmente, non? Claramente, como dice Tania, hai unha parte importante, moi importante, casi mayoritaria da población de Lugo que non é a mesma que vai aos concertos, é a mesma que non vai. Nin aos concertos, nin ás exposicións, nin ás bibliotecas, nin posiblemente ás librerías. Entendo un pouco igual, non? Por qué? Pois supoño que é algo bastante potenciado por moitos medios ou poderes, non? Eu penso que a cultura é tan importante como a educación, é tan importante como a sanidade, e máis, penso que cando parte de... para que nos vale a cultura? Entendo que a cultura proporcionanos a maneira de coñecer e de comprender a realidade, non? Fai de nós un marco no que máis ou menos danos as ferramentas. Si ese espacio non o fabricamos con cultura,
entran outras cousas a motivar este coñecemento, que é o deporte, o espectáculo, a religión, son tantas cousas que... outras cousas, non? Claro, Que claro. empezan a crear valores cando penso que os valores están na cultura. Teñe que partir de, cando menos, ter un principio. Santiago Geroícer, cal é a túa visión a este respecto? A miña visión bastante coincidente, bueno, que Tania ten toda a razón, é dicir, bueno, o sea, acaba de matizar a José Luis, pero sí, aquí o que hai, programas de todo xunto, o cual non sei se é para torturar os periodistas que temos que cubrir varias cousas ao tempo, ou é para que non vaya ninguén. E logo, eu non creo na cultura popular, non creo que a cultura debe ser popular, nin que o sexa. Hai unha gran parte da población que non ten ningún interese pola cultura. Entendo que porque ven como algo que non van comprender. Bueno, eu teño un dos oídos máis duros e coñezo, e, bueno, pues son capaz de ir a un concerto de jazz e non collo todos os matices que vai coller José Luis, pero, bueno, máis ou menos podo entenderme con unha certa gama de matices, non vou chegar á profundidade que chega a él. Creo que moitas veces é un problema de que a xente non vai unha primeira vez aos sitios a ver as cousas, non? En gran parte, a verdad que actos culturais son pouco atractivos tamén moitas veces. Perdona un segundo. Sí. Por exemplo, a presentación de libros, sempre presentamos os libros con 3 personas nunha mesa, que está o autor que escribiu un libro estupendo e 2 personas que lle din que escribiu un libro estupendo. Entón, claro, eso chega un momento en que a xente se cansa de ver o mismo sempre, non? E acontece moi acotío. Mirade, hai un par de cousas moi chamativas. Cando menos, non fai moitos meses, alguén deu a campá chamando un pouco a atención. Cultura e política van da man, ou a cultura vai da man da política ou dos políticos, e depende da cor política que goberna no seu momento, polo tanto, haberá unhos actos ou haberá outros. Por que digo isto? Hai unhos meses, non lembro cantos, unha das formacións políticas que hai hoxe no Concello propuxo que sería interesante crear o Consello Municipal de Cultura. Mesmo trasladaron a un Consello Provincial de Cultura, que fose participativo, que ao mellor non fose de obrigado cumplimento ás súas decisións, pero sí que se lle escoitase. É unha boa idea? É unha pregunta. Vou falar un pouco da experiencia que houve fai anos no Consello Municipal da Cultura, no primeiro bipartito, no que, bueno, quizás que máis se puxou a idea inicial foi Branca Rodríguez Pazos, non? Aquilo, bueno, despois dun proceso no que chamaron a todas as asociacións culturais de un pouco de Lugo, elixirse un pequeno, de entre elas, o Consello de Cultura, tocoume estar a min, non? Bueno, os que estábamos ali uns cuantos. Penso que a idea é interesante, sempre e cando se lle dé contido e se lle dé autonomía a ese Consello. O que existía naquele momento tamén durou o que durou, no mellor non, bueno, debe sobre traballado un pouco máis en darlle forma, non? Pero, bueno, unha reunión cada trimestre para pouco sirve, non? E unha reunión cada trimestre para informar do que vai acontecer dentro do seguinte trimestre que nos está programado tampouco sirve de moito, máis que para decir si me gusta ou non me gusta. Pero, bueno, aportas moi pouco nese Consello. Penso que se lle dá contido, se lle dá viabilidade a traballar a largo plazo ou a medio plazo como mínimo, certa autonomía para tomar algunha decisión, algunha, por suposto que ten interese, polo menos se poderá participar en algunhas decisións que poden ser ter máis ou menos trascendencia cultural. Tania? Sí, totalmente de acordo. Se lle dá contido, obviamente será interesante porque poderán esas persoas actuar como asesores ou conselleiros das persoas responsables de xestionar o diñeiro público neste caso, non? Que sucede? Que se non se toma en serio, se non se crea un consello que verdadeiramente traballe e que teña autonomía e que se reúna moi periódicamente, que poida tomar decisións, aínda que non sexan vinculantes completamente, pero que sí que se teñan en conta e que sexan sabedores de que se lles vai ter en conta, pois non servirá. Este afán que temos de crear órganos colectivos para tomar decisións, para propoñer, pero ao final nunca salen esas ideas adiante, non? É como pedirlle a xente esfórzate, pero despois todo o que digas e todo o que propoñas non vai sair adiante. Van ser ideas moi productivas, pero nada máis. Entón, se non se dota de contido,
non ten autonomía, non se lles garante que se terá en conta, non sirve. Santiago Jaureguizar. Eu son un pouco partidario de crear institucións paralelas, non? En Galicia temos unha Consellería de Cultura e un Consello da Cultura Galega. Non sei moi ben que función ten os segundo, fai as súas cousas, pero eu creo que os políticos que se presentan ás eleccións para gobernar teñen que gobernar, logo terán que ter os seus asesores en cultura ou en medicina ou en autovías. Eu estuve en contra de que proliferen os organismos, os cargos, para que a xente se faga tarxetas de visita. Eu creo que hai que ter unha Consellería de Cultura que funcione, que se sabe máis, que teña ese nome nada máis, non que non sexa emprego, xuventude, política lingüística, benestar dos cans husky siberian, non? Pareceme que as cousas hai que limitalas e dedicar o esforzo que merecen. A cultura merece un esforzo específico, creo que non hai por que crear máis cousas que non teñen sentido. E ten sentido a figura do cronista oficial? Por que digo isto? Logo, só tivo na súa historia un cronista oficial, don Xosé Trapero Pardo. Si tuvo moitas ansias por parte de algúns, cando había 3 partidos políticos no Concello de Lugo, difícil era poñerse de acordo para isto mesmo, en ternas ou o que fora. Hoxe parece que tamén se pode, dame a mí ao parecer que tamén é complicado, pero vou ao miolo da cuestión. É interesante a figura dun cronista oficial, e non falo só de Lugo, o sea, estános a ver en Castro ahora mismo, que sería un Paradela. Quero decir, esa figura pode ser un acicate, pois agora mesmo da historia dos concellos. Centrámoslo en Lugo, se queredes, como vexades, que a vosa opinión. Eu preferiría que opinaran deste tema os periodistas, non? Que quizás está máis cercano ao tema do cronista. Precisamente, naquel Consello da Cultura quizás foi a única decisión que se tomou en os últimos anos, non? Serio parado. Falouse desto, saliu aquela terna famosa, tomouse unha decisión e a decisión desapareceu despois. Entón, non vou dicir nada tampouco. Si é interesante, home, polo menos non creo que debería molestar, non? O sea, bueno, tamén ten razón Santiago, cantos menos cousas teñamos, a mellor é máis fácil manexalas, non? Non sei. Pero, bueno, en principio, un cronista oficial evidentemente non ten a labor que podía ter fai moitos anos, evidentemente o traballo non iba a ser o mesmo, pero, bueno, ter sempre un notario moitas veces non está de máis, non? En certas situacións. Tane, como ves? Eu estou de acordo con isto último. Se pensamos ao mellor na figura de Trapero Pardo tal cal exercía de cronista, pois ao mellor nos pode sonar un pouco anacrónico, pasado de tempo, pero dándolle unhas novas funcións, adaptando ao novo contexto, tendo en conta que agora a xente accede á cultura a través de outros medios e interactúa de outra maneira, pois dándolle unhas voltas sí que podería ser útil como esa persoa pois que representa o coñecemento pois cultural, patrimonial, histórico dun territorio. Non tería por que estorbar, eu estou de acordo neso, pero en todo caso eu daríalle unha volta bastante importante a este concepto, a esta figura, para actualizalo. Ya datela, sí. Jaureguizar. Sí, eu tamén creo, esta volta non vou discrepar, eu creo que é interesante porque está falando Tania ahora dos novos medios, eu creo que se generan todos os días unha gran cantidad de información e estaría ben que alguén seleccionase un pouco eso, que lle dese un pouco de orden, un pouco de xeito, un pouco de sentido histórico a todo eso, non? Que tuvese unha visión un pouco a medio e longo prazo do que está acontecendo na cidade. A mí parece moi interesante que esta figura. Claro que sí. Mirade, temos que facer unha pausa moi cativiña e retomamos o tema que temos cousas, creo que moi interesantes para seguir afondando neste programa. Regresamos ahora, non marchen.
Xa estamos aquí de novo, estamos nesta tertulia dos xoves en Telelugo. Estamos a ter un programa adicado con toda amplitude ao tema da cultura, que emana dende Lugo, pero tamén facendo referencia a que sea necesaria, lóxicamente, a outros lugares da provincia. Porque a provincia chega o que foi unha ledicia cando soubemos do seu renacer. Quero lembrar que aló por mediados dos anos 80, o xornal El Progreso, nas xornadas dominicais, pois tiña un referente. Ese referente eran unhas páxinas adicadas á cultura. Chamábase Táboa Redonda. Pois Táboa Redonda renaceu e síguese a chamar así, Táboa Redonda. Temos a sorte tamén de contar hoxe co coordinador destas páxinas que nos vai a contar a experiencia. De xeito breve lle pido tamén a Santiago Jaureguizar e tamén aos compañeiros que si este tipo de iniciativas dun xornal, como é as páxinas do Progreso, dunha emisora de radio, desta televisión, pois falar de cultura son interesantes. Santiago. Bueno, o Táboa era o suplemento que dirixía Ángel Fole, recuperámoslo en setembro por parte del Progreso, tamén se publica no Día de Pontevedra. Bueno, quizás o cambio foi sobre todo estético, non? Fixemos darlle unha imaxe pouco máis moderna do que tiña, bueno, pero era cuestión de paso de tempo, non outra cousa. E, bueno, con este suplemento de cultura, a verdad que son unha persona bastante pesimista sempre, un pesimista histórico, non tiña moita fe nel, pero, bueno, hubo xente superiores meus a miña empresa que confiaban na capacidade de suplemento de cultura para interesar a xente, e nesto, a verdad que me sorprendeu a recepción que está tendo o suplemento, non? Basicamente o que fixemos é un cambio de estética, unhas fotos con, digamos, un pouco eso, con referencias aos anos 60, 70, e logo os contidos son, buscamos casa sempre, contidos para leer, e para eso utilizamos, sobre todo, casa unha historia que contar sempre. Eso é a diferencia, quizáis, porque outros suplementos de cultura están máis dedicados a crítica ou a crónica de determinados espectáculos ou a entrevistas. Nos facemos, sobre todo, o que lles pido a xente que escribe ali que me conten historias, non? Porque senón estamos condenados a que non nos lean. Claro, claro. Tania, José Luis, como se ve o domingo cando colledes o Progreso e dicir, home, a ver que nos conta hoxe Santiago Jaureguizar e os que habituais que ali escriben? Non teño máis que darlle os parabéns polo esforzo que fan e polo magnífico suplemento, penso para min, personalmente, que me satisface, non digo 100%, pero sí o 90%, a mellor. A verdade que entendo que non vai ser o máis leído do periódico, pero penso que é necesario que se faga, e penso que tamén necesitan os medios de comunicación certo prestixio, certa profundidade en algún momento, non todo vai ser actualidade, non todo vai ser correr. Tania. Exactamente iso, para min é unha maravilla atoparme con ese suplemento, porque creo que desafortunadamente a cultura sofre moito do xornalismo mosaico, podemos dicir, non? De noticias moi pequenas, con 4 datos, tal presentación, tal día, tal hora, en tal lugar, e pouco máis morreu a noticia, non? Xa non se sabe nada máis diso, algunha entrevista, sí, algunha crónica, pero polo xeral xornalismo moi mosaico. E os que traballamos precisamente no xornalismo, eu personalmente, pois entristeceme moito a falta de profundidade, moitas veces porque non hai tempo e outras veces porque non se aposta por este tipo de contidos. E o xornalismo, se non ten profundidade, non serve de nada. Se non contextualizamos, se non se buscan as causas, os porqués e as consecuencias, ao final non estamos informando de nada, non? E creo que isto pois é como unha illa no medio
como un oasis, quero dicir, no medio do deserto. Sí, e está a ser. E ao mellor illa tamén en comparativa con outros medios, posiblemente. Dirixeme de xeito particular a Santiago Jaureguízar co tema de Táboa Redonda. Vou non facer tamén a José Luis e a Tania. Dirixeme a José Luis, e vos opinades tamén, por esa responsabilidade tan fermosa e que en algún tanta envexa ten, vexas este home, dese traballo que fai, porque, por exemplo, organizar unha semana de jazz co nivel que pon, eu a veces lembro, José Luis, comentaba antes de entrar aquí en plató, decíache, si Lugo podría ser esa continuidade da cornisa cantábrica, Festival de Jazz de San Sebastián, Festival de Jazz de Vitoria, algún día formarase un triunvirato, decir, Festival de Jazz de Lugo, ou xa o é? A miña resposta ten que ser que non se formará nunca. De momento. Por eso, non creo. Non creo pola diferencia de obxectivo que podemos ter o Festival de Jazz de Lugo co que poden ter eles. Como ti dices, para mí é un privilexio traballar algún tempo no ano, traballar de forma aficionada, evidentemente, no diseño do Festival de Jazz de Lugo, no que evidentemente teño que mencionar que non estou só, ni moito menos. Obviamente. Quizás responsabilidade dunha asociación cultural, como a Asociación de Amigos do Jazz, e, desde o principio, un pouco a programación facémola entre Alberto Grandío e eu, non? E quizás ti falabas fai un rato de que foi os orixenes do Festival de Jazz, de Manolo Díaz, de que cando ao redor do primeiro clavicémbalo se empezou a xurdir a idea de facer unha programación de concertos. É verdad que o que máis facemos con isto é disfrutar, de que logo chega o festival e sufrimos algo, algunhas estreses, algunhas cousas, non? Pero a verdad, para min personalmente, intelectualmente, é realmente divertido e é realmente satisfactorio. Podes estar tranquilo, non che vou preguntar en que estades a traballar de cara ao mes de novembro, pero só a pregunta é, estades a traballar? Estamos, evidentemente. O festival, cando ti estás vendo o festival deste ano, posiblemente a nosa cabeza está o ano seguinte, non? Un pouco estás nesa situación. Ca limitación, que é o máis duro de levar desta programación, de que non sabemos hasta moi pouco tempo antes, a moitas veces, con que realmente contamos a nivel orzamento, non? Claro. Ahora mismo, incluso os tempos son cada vez máis complicados, supós que tes uns orzamentos, dalos un pouco por vamos a movernos por aquí, pero este que podes confirmar, pois, pasa tempo. Claro. Tania Lomba, como se ven iniciativas como as de Alberto Grandío, José Luis, etcétera? Non podemos esquecer ese nome, claro está. Desde logo, o primeiro é que moita valentía, non, a hora de poñer en marcha estas iniciativas, bueno, esta neste caso xa está consolidada, pero en algún momento houve que empezala, non? E agora, como dices, pois ano tras ano hai que estar pendente de orzamentos, de, bueno, cadrar un pouco as contas, que supoño que é o que dá máis dores de cabeza. En todo caso, a parte de que vos sabedes os traballos que pasades, eu creo que é unha boa mostra, é un incentivo para persoas que teñen certas inquedanzas culturais, que se te lanzas a traballar nelas e a organizar un festival, neste caso, unha semana de algo, que pode resultar exitoso se se fan as cousas ben e con calidade, pero ás veces pecamos un pouco de cobardía, parécenos que precisamente o que dicíamos ao principio, o público ao mellor non responde moito, porque vemos precisamente que non hai moito movimento cultural na cidade, pero despois hai iniciativas que ves que triunfan, e triunfan de verdade, en canto a público, en canto a programación. Bueno, pois creo que este pode ser un bon exemplo, ou vos poderíades representar un bon exemplo para outras asociacións ou outras persoas con certas inquedanzas, non na música, en calquera ámbito da cultura, a lanzarse ou intentalo, non? Polo menos darlle unhas voltas. Exactamente, eu quería volver ao que falabas antes do Festival de Jazz de San Sebastián, un pouco esta situación. Creo que funciona o Festival de Lugo en Lugo porque non temos as pretensións que pode ter un Festival de San Sebastián ou de Vitoria, ni nos gustaría, a min polo menos, ter ese festival, que é un produto xa máis comercial, manexado por entes que pululan por toda Europa programando concertos do que eles queren que se programe. Como en outras actividades, hai un gran poderío económico detrás de certas propostas. Pero compenso con que un pode presenciar a figuras... Ese é un pouco o tema. Penso que podemos programar a mesma calidade
sin ter que recurrir a esos nomes tan manidos, que aparecen en todas partes. Bueno, eu son bastante iconoclasta nese sentido, non creo nos mitos. Sabe, Santiago, que mitos para mí hai 3 ou 2 nada máis, non hai... Ui, xa me dirás cales son. Santiago. Messi Cristiano. Bueno, o malo das milagres é que se repiten moito, acaban por parecernos parte da normalidade. O Festival de Jazz a mí parece unha milagre, non sei como fan, a verdad. Sempre lle pregunto, non sei se levo 20 anos preguntando iso mismo, pero como facedes isto con 4 cans? 7, non? Van para... 25 cumplimos ano pasado. 25, eso. 25, sí, eso. Bueno, a min é unha milagre que pasa cada novembro, e pareceme fascinante. Cando falo con Alberto e con José Luis sobre quen vai vir, eu son periodistas, os que programan sempre se contan que trae unha cousa maravillosa, estupenda, que nunca vista, pero que logo, cando comprabo en internet, é certo, non? É dicir, trae xente que son realmente increíble, que veñan hasta aquí a tocar. Entón, é algo, claro, que nos parece xa como, bueno, o normal, o natural, que haxe un festival de jazz con tantas figuras de importancia, con mitos. Eu si quero nos mitos, son bons para que funcionen as cousas, para poñelas en marcha, para que a xente acuda a elas. Parece o normal que este aí, decir, a xente vai ao círculo, séntase, ten un tipo que tocou con Miles Davis, ten a outro, o ano pasado estuvo un que tocara con Rolling Stones, bueno, digo isto porque é xente máis coñecida. Parece un son normal, pero todo eso ten un traballo e un traballo de filigrana en caixa de camariñas increíble, non? E creo que hai que valorar o esforzo que fan José Luis e Alberto. E tanto que sí. Eu, se me permites, José Luis, só un apuntamento pola miña parte, eu voto un pouco de menos, o mellor hai que cambiarlo de data, evidentemente, ou algunhas circunstancias. Algo de rúa, algo de rúa, non? Pero... Sí, nós tamén a votamos en menos, o que pasa que o tempo en Lugo, desde o primeiro momento plantexamos facer o festival en novembro, parecíanos que era un hueco, falando antes da temporalidade, das cousas, hoxe xa non é igual, pero cando empezamos parecía que Lugo no Brao estaba deserto, non? Recordo un concerto na Praza de Santa María dun dos millores grupos de jazz do momento, que eu, sería o ano 85, mellor, que eu vi en Vitoria, chego a Lugo e vexo programado. Increíble, non? En Vitoria estaba, chamase Steps Ahead, aquel grupo. Mendizorroza estaba totalmente cheo no concerto, en Lugo podíamos estar a mellor 150 personas, 200 vendo aquel concerto. En parte porque era xullo e en Lugo xa non quedaba ninguén. Eso quizás ha cambiado, cambiou co tempo, non? Pero bueno, xa te digo, o concepto de festival de jazz que temos feito en novembro, o festival de inverno, un pouco de interior, sin querer abarcar... Nunca nos plantexamos facer un concerto no pabellón dos deportes, nunca, porque non creo que non ten sentido para nós facelo así. Bueno, decía que tiña unha pregunta para cada un dos convidados, preguntas que poden ter evidentemente extensión aos outros dous, e agora toca o turno a Tania Lombao. Tania Lombao, como dixen tamén, a parte de xornalista, bueno, a súa laboura tamén exercia na Universidade, no campus de Lugo, ali dá clases no grau de Ciencias da Cultura, precisamente difusión cultural. A min gustaríame, Tania, moi someramente que nos comentes que é eso de difusión cultural, eso por unha banda, e por outra banda, canto teñen que ver as novas tecnoloxías, e aí sí que a amplitude é grande para os tres. Trátase do grau de Ciencias da Cultura, e dentro del contan con materias relacionadas un pouco cos medios de comunicación, ou sen ser medios de comunicación, sin medios de difusión de cultura, e, bueno, esta asignatura, esta materia de difusión cultural, enmárcase precisamente nese contexto. Ten unha dificultade este grau, que, na miña opinión, é moi necesario, é moi importantes todos os contidos que nel se desenvolven, bueno, ven un pouco das carreiras universitarias de humanidades, que agora deron este xiro, esta actualización, podemos dicir, agora pois chamanlle na Universidade de Santiago desta maneira, pero creo que, como estamos vendo nesta tertulia, o ámbito da cultura ten moitas aristas, é moi poliédrico, e tamén o estudo dela é as saídas profesionais, non? Detéctase un pouco, o propio alumnado faicho saber, que non teñen moi claro que é o que poden ser. Non, eles estudan unha carreira universitaria porque lles interesa, porque verdadeiramente é moi interesante, seguramente, dende o meu punto de vista, sexa unha das carreiras máis bonitas que pode haber no mundo, pero despois que fago, non?
Esa é a dificultade que se lles presenta, incluso existen curiosidades que a mí pareceme que non deberán existir. Nas convocatorias públicas da Xunta de Galicia ou de deputacións, prazas que se publican para presentarse para xestor cultural non aparecen nin sequera coa nomenclatura que eles teñen unha vez graduados. Nin sequera saen as prazas que son para eles, non recolle como titulación imprescindible a deles. Créanse situacións que, bueno, eu creo que deben solventarse canto antes, porque senón sucede o que está pasando, que perden cada vez máis alumnado este tipo de graus, na miña opinión é unha pena. Con respecto das novas tecnoloxías, bueno, eu creo que non son o futuro, son o presente, que non se dea conta de que as novas tecnoloxías afectan a absolutamente todo, pois vai chegar un pouco tarde. No ámbito da cultura, moitísimo máis, xa se fala da cibercultura, ou da cultura no ámbito de internet, das redes sociais. Para iso é imprescindible entender o concepto da interactividade, da interacción. Cambian as cousas, José Luis, Santiago, cambian os conceptos, móvennos, digamos, a cadeira, agora con isto dos móviles, os ordenadores e demais, basicamente, centrándonos no eido da cultura. Penso que totalmente. Vense cambios rapidísimos, ademais, nos últimos anos en cantidad de aspectos. A nivel de acceso á cultura, a posibilidade hoxe de acceder a un repertorio de música completo de unha maneira totalmente fácil e casi gratuita, evidentemente nunca ocurriu na historia da humanidade esta posibilidade hasta ahora. A maiores tamén plantexa problemas, o maior problema é onde todo mundo se queixa, evidentemente, é na comercialización dese produto cultural. Penso que estamos todavía empezando a ver como facer as cousas, empezando a ver como movelas, e non está claro. A industria sempre tende polo inmobilismo, sempre vai elixir o máis fácil en vez de arriscar en outros produtos. O tema dos concertos mesmos está cambiando. Falame fai pouco de xente de que, incluso nos teatros, salen ao escenario e o que ven son caras iluminadas. A xente co móvil está... Os músicos non ven tanto, están mirando de partitura, pero moitos actores xa dicen que salva o escenario, vexo iluminación e tal. Estás plantexando moitos concertos en moitos auditorios que se poda estar traballando con unha tableta mellor ou chateando con un amigo. Mira o que estou vendo. Produce conflitos, evidentemente. Santiago, como ves? Eu vexo que cambiou completamente a forma de consumo cultural. O primeiro porque eu recordo nos anos 80 estar na parte alta da miña casa, eu tinha na casa de 2 andares, ir á parte alta cun irmán meu, un tremaba dunha radio e outro cun cable, tremaba do extremo do cable. E iso era para poder escoitar Radio 3, un pouco de rock, un pouco de pop. Entón, claro, tiñamos unha emoción con todo o que salía por ali, que además eran cousas bastante malas, realmente. Era nos momentos da transición política, estaba chea de políticos que non sabían gobernar e de músicos que non sabían tocar. Pero nos parecía unha cosa maravillosa. E agora o consumo cultural abrallante casi, a posibilidades de consumo, quero decir, poder ver calquera cousa, calquera hora, en calquer sitio. Como vexo? Pois, vexo que quizá iso o problema é ese, que cando empezaron a piratearse os discos, eu tiña algún amigo meu que se baixaba a discografía completa dos Beatles, que non os escoitaba nunca, claro, porque queres ter aí 1000 cancións, é dicir, creo que o problema é ese, que cambia a forma de consumo, hai un consumo moito máis parcial, que estaba falando José Luis agora, de que a xente vai aos concertos, en vez de ver o concerto está vendo o seu móvil para contar por Facebook que está nun concerto. Bueno, eu creo que isto non ten moito sentido, pero non creo que vai ir a peor, non? A mí sígueme faltando tempo, de verdade, porque é interesantísimo, e son tantas as preguntas, pero hai unha que sí que me gustaría facer unha paradiña. No tema das novas tecnoloxías poderíamos falar longo e tendido, non? Moitas horas. Pero onte mesmo editorializaba o xornal El Progreso sobre o recoñecemento que merece a figura de Cilistro, a figura de Celestino Fernández de la Vega, como gran contribuinte
a dignificación da nosa lingua. Mirade, cultura é a nosa lingua. A nosa lingua é tantas cousas, pero estánse perdendo primaveras que decía Cunqueiro, que pedía 1000. Estánse perdendo primaveras no oído do idioma. Eu vexo inverno, un inverno longo, un inverno como as glaciacións que hubo, non? Eu creo que isto que está acabándose xa, non? Non digo que estea acabado, porque ainda algúns falamos en galego, pero vamos. É dicir, os meus dous fillos saben falar perfectamente galego. Úsano dun modo moi ocasional cando lles falan a eles en galego. Eu non consegui nin eso. Eu falo con eles en galego, non consigo que me contesten en galego. Eu creo que isto se vai. O carallo, podo decirlo, porque xa é da noite, non hai problema. Creo que isto vai moi mal e, además, tampouco penso que sempre lle botamos a culpa á Xunta, aos políticos, eu creo que o problema é que a xente pasa como coa cultura, bueno, atopase máis cómodo noutra lingua e que o castelán, entre pouco, é dicir, eu volvo aos meus fillos outra vez, os meus fillos non escoitan música máis que en inglés agora, pois, non sei, eu non lle vexo ningún futuro a isto. Tania? Eu quixera ser un pouquiño máis optimista, polo menos por aquelo de ver que se loita por algo tan sequera, non? Eu creo que, efectivamente, botase a culpa á Xunta de Galicia e probablemente non a ten toda, nin moito menos, pero eu creo que sí que representa un papel importante. Un neno ou unha nena de 3 anos aínda non sabe en que lingua se sente máis cómodo, non? Probablemente na que lle falan os seus pais, pero nunca se sabe o que pode pasar se ese neno non accede nunca ao galego. Non estou dicindo que non accedan, porque sí que acceden ao galego, pero, bueno, hai certas políticas que tenden a reducilo. Bueno, pois está claro que o éxito non o vamos a acadar nunca, non? Entón, se as políticas non axudan, entonces sí que non acadamos éxito nunca. Se axudan, pois verémolo, non? Esa discriminación positiva, bueno, eu estou a favor da discriminación positiva. Quero retomar unha cousa que dixemos ao principio, que dixo Jaure precisamente cando falaba da cultura no ámbito político, esa Concellería de Cultura, Política Lingüística, Turismo, bueno, que se aglutina todo na Concellería de Cultura. Eu non estou de acordo con que a política lingüística estea na área de cultura. Por qué? Está, non sei, a lingua castelá ou a lingua portuguesa xestionada polo Ministerio de Cultura en Portugal ou en España? Non. A mí pareceme que o idioma, ademais de ser cultura, porque forma parte, cultura e identidade, e o idioma é identidade e cultura, polo tanto, eu creo que ten moitísimas outras vertentes. O idioma, deámonos conta que o galego ten unha comunidade internacional espectacular de outros países lusófonos, nos que a relación é directa, sin necesidade de outras linguas intermedias, non? Por que non se mete entón a política lingüística no ámbito da economía? Non se fan negocios con eses países? Por que non as axencias de telefonía móvil non exixen? Se nós, cando chamamos ás axencias de telefonía móvil, falásemos en galego, estaríamos provocando que esas empresas tivesen que contratar a galegos. Porque non saberían respondernos, non? Non que se dá a opción. Bueno, pode ser, con robots todo é posible, non? Pero creo que somos moi pouco conscientes do poder económico dun idioma. Tamén. E estamos enmarcando continuamente na cultura. Non só é cultura, é economía tamén. Tamén. José Luis? Debo ser máis optimista que os dous, non? Bueno, vamos ben. Sigamos costa abaixo, esta vai claro. No, entendo que, ainda que neste momento hai colectivos que están reclamando a igualdade pro castelán, o cual, xa chegados a este punto, xa nos sentamos a falar, o que temos que recoñecer é que o galego está claramente en inferioridade de condicións respecto ao castelán en todos os aspectos. De difusión, de presenza, de falantes cada vez máis, parece ser. Eu que veño dunha xeración que nin podemos estudiar en galego, nin ler casi nada en galego, e, por suposto, as clases ninguén nos deu en galego, ninguén asignatura, non podo máis que ver que algo avanzamos, de que seña desde a lontananza, nos últimos anos vayamos costa abaixo, o mellor,
Pero, bueno, creo que debemos partir de que existe unha inferioridade legal incluso, e máis, está claro que sobre o galego hai dereitos, pero sobre o castelán temos obligacións. Está claro, non? Penso. Entonces, bueno, sí, o ligaría co tema da cultura. O sea, o que quizás falte a cultura ou a inversión en cultura suficiente para que podamos un pouco beber, vivir e valorar o galego, non? Sí, decía eu que ao mellor tamén aguilloarnos un pouco e convertilo en sentimento tamén, en sentimento, non? En que é algo tan noso, en que é sobre todo eso, querer o noso, non? Mirade, o tempo estamos a piques de esgotalo e hai un par de cousiñas que me gustaría consultar con vos, preguntarvos, pido brevedade. Que pena, pero temos que alongar un programa deste tipo, alongalo moitas horas porque parece interesantísimo. Hai un feito, bueno, hai quen di que acontece algo na nosa cidade, na cidade de Lugo, eu non o teño tan claro, pero por eso vos pregunto a vos. Hai quen di que o Concello de Lugo está a abandonar o San Froilán con toda a carga cultural que poda ter por aquelo do lonxevo que é, e está cargando as tintas no Ar de Lucus. Dúas preguntas nunha. É verdade? Vedes que iso é posible así? E se o San Froilán ten moito que ver ca cultura, ca nosa cultura? Eu creo que é unha cuestión de clima, non? Sobre todo. Que San Froilán é cando, Iba a dicir, este home non se quere mollar, este home non se quere mollar. Completamente, San Froilán chove, entón hai que mollarse. Eu, a verdad que non o sei moi ben, non teño unha perspectiva para saberlo, pero Ar de Lucus foi un dos mellores inventos que hubo nesta cidade nos últimos 30 anos, además está ben colocado no tempo e no tempo meteorolóxico, non? E non sei se hai unha intención de facelo, pero bueno, é que quizás vai acabar sendo eso, porque Ar de Lucus é unha festa totalmente, é unha festa singular e única. O San Froilán é máis parecido a moitas outras festas, é como unha gran festa de todas as parroquias de Galicia. Eu creo que, non sei se é intencionado, pero inconscientemente igual é, non? Hai unha festa única, singular, lo que pode atraer a moitísima xente de fora, e encima con mellor clima, é dicir, está máis asegurado o clima, pois vai acabar pasando. Tania? Sí, estou de acordo completamente. O San Froilán tiña sobre todo esa esencia cando, sobre todo alrededor dos concursos de gando, que se achegaba a toda esa xente de toda a provincia. En relación con eso, claro, eso vaise perdendo, entón parece que perde ao mellor tamén a forza da festa local e a festa que era de todos, parece que non era solamente dos de Lugo, non? E o Ar de Lucus, pois efectivamente estáse aproveitando, que logo pareceme moi ben que se estea aproveitando esa proxección que está collendo a nivel galego, non? Xa, cada vez é máis a xente que se achega de todas as provincias, pois porque colle esa relevancia, sobre todo eso de caracterizarse, non? Que a xente parece que lle presta o de ter que disfrazarse e decidir se é romano ou é castrexo, parece que ten éxito, non? E ao mellor, nese sentido, pois o San Froilán queda como un pouco máis anticuada a súa esencia frente a do Ar de Lucus. Ao mellor ese pode ser o motivo, pero en todo caso non se deberá José Luis, está claro que ambos os dous xornalistas diplomáticos na resposta. A ver a túa. Eu teño que retomar o papel de Santiago e ser pesimista. Bueno, vale. Eu, por desgracia, isto é unha resposta a nivel personal, non ten nada que ver nin co Festival de Jazz, nin ca Filarmónica, son absolutamente crítico co San Froilán, na maneira en que, non que se fai agora, non é responsabilidade dos últimos, digamos, axentes que o están delineando ou diseñando, sino que o que falabas antes, convertese unha festa parecida a moitísimas outras festas. Creo que todos temos a imaxe do San Fermín, non sei por qué, en todo o país hai San Fermines, sin toros ou con eles, pero festas masivas, na que vai, o que é importante que vayan 14 millóns de turistas, non sei. E penso que o Ar de Lucus cada vez se parece máis ao San Froilán, nese senso, non? Entón, non lle vexo saída, hacia onde? Non hai polvo para churrasco. Sí, pero vexo os dous saturados de se antes da programación falabas de cultural, a veces cae todo no mesmo, que a concentración de concertos no San Froilán non sei onde nos pode levar xa, que xa
14ª vez, non? Entón, penso que é un error hacia onde vai camiñando esta situación, non é de outra festa, non? Bueno, temos que rematar. Ide pensando, porque a última pregunta que vos vou facer, mentras dou un par de datos na máis, a que estatua lle falta a Lugo? A quen representar? E mentras o pensades, deixádeme suliñar tan só un par de detalles, nin siquiera numéricos, pero dígolles que sí que son importantísimos. O número de grupos de teatro, de xente que traballa para o teatro na provincia de Lugo é auténticamente espectacular. Aí está o Buxiganga, esa iniciativa que tivo a Diputación hai uns anos, donde move a centos, por non decir milleiros de persoas, de verdad ilusionadísimas. Dende aquí, para min, un homenaxe a esa xente da Mariña, donde se concentra tamén tantos grupos de teatro na Mariña, no centro de Lugo, non vou citar a ningún deles para non esquecerme. Un fortísimo abrazo, unha fortísima aperta ás bandas de música. Esas pequenas bandas de música de chavaliños, de homes onde colle un instrumento, unha trompeta, un saxo, uns timbales, eu creo que están a facer unha labor certamente maravillosa e que gustaríame moitísimo que non se perdera. Estou ahora mismo a pensar, e só lo poño como referente, pero podía extender esa rede a toda a provincia. Estou a pensar ese traballo que están facendo en Rábade, Outeiro de Rei, Begonte, etc. Pareceme que é unha laboura que ten que ter un maior recoñecemento. E agora sí, para rematar, que estatua, que figura lle falta a Lugo para poñela en algún lado e que non está? Quen quere comezar? Santiago Jaureguiza. Eu empezo, eu estou en contra das estatuas encargadas por políticos porque teñen un gusto terrible xeralmente. Además, encarganllos aos seus amigos que teñen ainda peor gusto que eles, ende que son escultores. Entón, eu eliminaré as estatuas. De ter que ter unha, pois creo que se falou antes dunha persona moi importante no ámbito do pensamento, como é Celestino Fernández de la Vega, non? Pero, bueno, as estatuas son algo que eu creo que debían estar nos claustros dos museos e así, non? Creo que están ben. Tania. Eu tampouco son unha especial seguidora de estatuas, pero tamén, en caso de que houvese que elixir unha, non vou dicir un nome, pero sí que me gustaría pensar en que a seguinte estatua fose para unha muller. Na Praza Maior, sí que é certo que nesa parte na que se recollen versos ou estrofas de algúns poemas, bueno, hai unha dedicada a Rosalía, non? Pero unha muller lucense, a ver se facemos chamamento a ese Consello da Cultura que non está constituído, pero si se constitúe, ou ese cronista oficial, a buscar o consenso en torno a unha muller, porque nunca falamos de mulleres. E de seguro que aparecería, e non unha soa. José Luis. Abundo un pouco no mesmo, non son partidario de moitas estatuas. Pareceme absolutamente ridícula a estatua de John Lennon que hai no Paseo na Coruña, non? É algo... Non sei moi ben a que ven aquelo, non? O Woody Allen en Oviedo. Sí, claro, por eso. En fin, os agravios que lle fan ao pobre señor Fole todos os días. Teño visto de todo ali encima del, debaixo, ao rededor, non? Entón, sí, pareceme unha boa idea, mellor xuntalo todo e presentar unha estatua a unha música anónima, por exemplo, non? A música, porque seña muller, o que ti falabas das bandas, por exemplo, cantidad de rapaces e de homes que durante anos e anos, por puro amor á música, han participado en bandas. E, bueno, nos, últimamente, que xa sabéis o tema da banda filarmónica, que levamos aí 2 anos ou 3, que vai crecendo, e pasámoslo moi ben con eles. Por certo, teñen concerto sábado, se queredes asistir ás 7 da tarde. Fantástico. Quédanos, evidentemente, moito material. Gostaríame que algún día, algún momento, poder repetilo para todas esas cousas que nos quedaron fora de ese guión, poder mergullarnos en elas. A Filarmónica, decía, por suposto, naturalmente, a Semana de Teatro Clásico, que sei eu, tantas cousas. Só me queda agradecer a José Luis Díaz Núñez, a Tania Lombao e tamén a Santiago Jaureguizar a súa presencia
aquí nesta tertulia de Telelugo. E a vostedes por estar aí, porque son o noso obxectivo, e compártano con nós, e nós compartilos con vostedes, bueno, pois as sensacións que temos, que convivimos, que somos veciños nesta cidade, nestes povos da provincia de Lugo. Até o vendeiro xoves. Boa noite.